cando a xente trae a priva da casa. Non custa nada beberse aquí algo, compartir e poder disfrutar ano tras ano con esta xente que está a traballar pola cultura do país nos sons da lameira de Matamá. Ademais de todo esto, hai que dicir que ahora mismo, xa que estamos aquí, imos liar a un pouquiño, imos bailar, imos saltar, imos brincar, imos disfrutar o momento, porque mañán tal vez non exista. Es bastante tarde. Gracias.